aquí de vuelta con todos ustedes y aquí estamos continuando con esta ronda de entrevistas y en este caso nos íbamos a acercar ata unha das entidades colaboradoras, sobre todo a coorganizadora con Luis Honor dos Pinos. Se trata da agrupación cultural ourensana venezolana Alma Llanera e temos con nos co seu presidente Lorenzo González. Hola Lorenzo, que tal? Que tal, Antonio? Boas tardes. Boas tardes, bueno, che vou a pedir un xeito moi sinxelo unha valoración desta xornada. A verdad que esta xornada foron realmente un éxito en cuanto a participación. Vemos que a xente está respaldando cada día máis ou cada ano máis este tipo de actuacións. A verdad que estamos moi contentos de colaborar con vos na elaboración desta xornada, que é un escaparate das nosas tradicións e dos nosos países irmáns de cara aos veciños de Ourense. O seu grupo folclórico foi o inaugurador, non, deste... Os teloneiro. Os teloneiro, non, ocuparon un lugar preferencial porque inauguraron, foron os primeiros en actuar e a verdade levaron un mogollón de aplausos e habitualmente colaboran e participan en diferentes eventos internacionais. Dentro da Asociación Cultural Ourensana Alma Llanera, a idea de intentar non só quedarse en Ourense, sino levar fora de Ourense tamén a cultura venezolana, forma parte da esencia e do seu ser? É un dos eidos principais do noso traballo, porque xa en Ourense a nosa asociación xa está recoñecida, xa somos unha asociación con moito respaldo cidadán, e se trata de mostrarnos a cultura fora de Ourense. Dentro das organizacións venezolanas que están actuando en Galicia, somos unha das máis consolidadas. Entón o noso espectáculo, a nosa danza, o noso folclore, la verdad está moi ben traballado e é digno de ser visto en calquer sitio de Galicia ou de España, e de feito así o levamos traballando neso desde os últimos 2 anos. E próximamente teredes outra vez outra edición máis desa festa tan importante para vos? Sí, xa estamos traballando para a elaboración do arepaso deste ano. É unha festa moi grande, a festa de referencia da cultura venezolana aquí en Galicia, entón leva moito traballo e en eso estamos, e esperamos que a principios de setembro xa teñamos todo pechado e poder facer unha festa en condición para os venezolanos que están aquí e para a xente de Ourense, para que coñeza un pouco máis aínda como é a cultura de Venezuela. Bueno, pues nada, agradecer a vosa presencia e a vosa colaboración para este evento. Esperemos que tamén teña esa continuidade no tempo, porque creemos que é moi importante esta mezcolanza de culturas e sodes un referente para traballar codo a codo con nos copos para seguir na elaboración deste programa cultural. Moitas gracias, Lorenzo. Moitas gracias a vos. Bueno, amigos, continuamos sin perderse ningún minuto.
Ma fiancée elle est partie à son meilleur ami, mais chante du monde avec car je vais me quitter. Ma fiancée elle est partie et je suis seul dans mon lit. Je ne peux pas te penser qu'ils sont sûrement enlacés. J'ai voulu acheter des bijoux pour qu'elle n'ait pas son cou. Ça m'a coûté tout pognon. Alors non j'ai fait j'aurais pas pu la laisser voir le film de Mickey. Je crois qu'elle a senti que j'allais partir aussi. Alors elle a commencé pour se déshabiller. Dancers may be on the floor, with the eyes to see only you have the magic to be. When we say I believe, I can hear the sound of violins on the floor. It is making only you know how. Swear now. Sway me, take me, thrill me, hold me, bend me, please me, you have a right. Sway me, sway me.
para Giovanni y Mónica.